A todos e a todas, un saúdo fraternal e solidario da Executiva Confederal da CIGA e, polo tanto, do conxunto dos centos de milleiros de afiliados e de afiliadas da CIGA. E tamén queremos vos expresar o noso incondicional, o noso firme e decidido apoio despois de máis de 25 días de loita que levades nesta folga. Son tempos duros, son tempos de loita, son tempos de solidaridade, son tempos dunha unidade auténtica da clase obreira galega, esa unidade de clase obreira que se fai centro de traballo a centro de traballo na loita para respostar á dureza dunha patronal, dun goberno e dunhas políticas neoliberais que nos queren destruir. Montados no cabalo de Atila, dunha reforma laboral aprobado polo Partido Popular, vivimos nun permanente ataque á clase obreira galega que vémolo como nos expulsan a emigración e ao desemprego. Unha reforma laboral que destrúe emprego, que nos escraviza, que atenta contra os nosos dereitos, contra as nosas condicións de vida, que desmantela os nosos convenios colectivos e a conquista de anos e anos de loita obreira do movimento obreiro. Hoxe sodes vos o exemplo digno, o exemplo de dignidade na resposta a todo isto. A vosa loita é a nosa loita, a vosa loita é a loita do conxunto da clase obreira galega. Urbaser, Florentino Pérez, ACS, son recoñecidos terroristas patronais, son o fiel reflexo da austeridade deste sistema, da avaricia desmedida do capital por acumular riqueza e grandes fortunas a costa de empobrecernos e a costa de precarizar as nosas condicións de vida. Sabemos ben quen é Florentino Pérez e Urbaser, sabemos ben como os poderes públicos, como o Concello de Lugo, como a Xunta de Galiza son serviles criados deses intereses e que non están dispostos a frenar a avaricia do capital, polo tanto están descaradamente no lado contrario aos intereses do conxunto da clase traballadora da plantilla de Urbaser. E desde logo que se o Concello, que se a Xunta de Galiza e Orozco a cabeza fan o xogo as actitudes mafiosas, as actitudes caciquís e a chulería e as mentiras do Urbaser, terános en contra porque efectivamente deste conflito temos que continuar até conseguir vencer. A resistencia será clave e fundamental. Ningún paso atrás até a remisión dos despedidos. Ningún paso atrás até conseguir que os expedentes vayan ao queixón. Ningún paso atrás até conseguir que se firme un convenio digno. Caia quen caia e pase o que teña que pasar. Ánimo e adiante! Vai nos falar unhas verbas o secretario comarcal